na cociña. E aquí está o bol para a nosa Macedonia de froitas, non? Saberás que forma máis rica e máis bonita de comer froita. Seguro que sí. E sobre todo, tendo tanta variedade. Sí, mira, temos unha sandía, medio melón, 3 kibis, unha lata de pexegos en xarope e unha fonte con froitas variadas, que saberemos cales empregamos. E este chocolate que hai aquí? E ese chocolate que hai aí, a ti gustache o chocolate, non? Un poquinho, xa sabes. Pois despois prepararemos a froita dunha maneira un pouco diferente e empregaremos ese chocolate. Vaya, canto misterio. E de momento, por onde ides comezar? Comezamos pola sandía, que será o bol, o recipiente, onde despois poñeremos todas as froitas para Macedonia. Oh, que cousa máis original. Entón, como ides facer? Primeiro que imos facer é quitar as puntas da sandía para que asente ben na táboa e non teñamos problemas a hora de cortala. Claro, que non rode por aí esa sandía, que non se nos escape. E agora é cousa de facer un zigzag. Ai, sí. A ver. Mira, pois facemos un corte en cada sentido. Xa entendo. Arredor de toda a sandía. E ao chegar ao final, só hai que abrila e voilà. Unha boa sandía, sí, señor, que coloradiña está. A que quedou bonito, xa mirarás cando vaciemos toda esta polpa da sandía, ese será o recipiente para Macedonia. Ah, sendo así, haberá que valeirar a sandía. Anda, que ides facer con estes trebellos? Facemos unhas boliñas. Entón, para facer as boliñas, para que quede máis simpático, clavamos ben e damoslle unha volta. Xiramos e xa sale a bola. Sí, que mira, ves? Boliña. Pois sí que son simpáticas. E polo visto, Leni vai ir facendo o mesmo co melón. E agora, cando chegues un momento que xa non tes donde facer boliñas, pois cunha culler sacas así as partes da sandía para deixar outra vez máis ou menos planiño para volver a poder empregar o trebello. Anotado queda. Dende logo, isto de facer boliñas de froita é cousa de coser e cantar. As penas do verde gallo son verdes e amarelas. Non me toques e non callo, non me rompa las canelas. O do verde gallo do ras tras tras, quero meu amor, quero meu rapaz. O do verde gallo do rus trus trus, quero meu amor, quero ben Xesús. Bravo, bravísimo. E coa axuda destes versos, o traballo quedou feito, non é? Pois sí, moi ben, mira. Boliñas para aquí, e os recortes que non son boliñas, para aproveitar ben o melón e a sandía, poñémolos aquí, no vaso da batedora. Porque vamos a facer o zume da Macedonia con sandía, con melón e con algunha cousiña máis. Ah, pois aí queda. Porque polo de agora hai que seguir cortando froita. As froitas que teñamos a man, no? E que estén maduriñas para que estén ben ricas, verdad? Claro. É distinto unha Macedonia que facemos no verán, verdad? Dunha que facemos en outono, mellor con mazás, peras... Sí, o caso será empregar as froitas propias da tempada ou algunha que teñamos en conserva. Además, o pexego que é así tan doce en xarope, e imos aproveitar tamén un pouquiño deste zume para engadirlle o noso zume de sandía e de melón. Mira ti. Pois seguro que lle presta. E algo máis? Sí, unhas rodas de plátano e uns amorodos. Bueno, con isto xa é suficiente, non? Eu creo que sí. Xa temos toda a froita ben picadiña. E xa temos os recortes da sandía e do melón aquí no vaso da batedora. Entón imos engadirlle un pouquiño do xarope dos pexegos. E tamén un pouco azucre. Cunha cullerada e media sei que é suficiente. E sabes o que lle imos engadir tamén? O que? Unhas folliñas de menta. Ajá, moi ben. Que lle van quedar moi ben. Que ben cheira, Además, así fresquiña, ten un aroma moi rico. Sí que ten, sí. E cun par de golpes de batedor, c'est fini. Xa se pode botar o zume neste bol tan chulo. Que rico vai estar con ese zume. Que bonito, E bueno, logo que sobra podemos botar nun vasiño e tomalo, non? Non creo eu que sobre. Sandía, melón, kiwi, pexego, plátano e amorodos. Este invento pouco vai durar. Oh, Mira, que sí, bonito. que bonito, Pois xa temos a nosa Macedonia lista. Para que a Macedonia este ben rica, o importante é que estea ben fresquiña. Entón imos a levar á neveira. Veña. Ide. E mentres a refría, algo haberá que argallar. Mira, pois con esa froita e estes pauciños imos facer uns espetos, que é outra forma de presentar unha Macedonia. Aí era aí
onde ías empregar o chocolate, verdad? Nos espetos. O chocolate imos desfacelo cun pouquiño de nata e despois imos poñerlle por riba os espetos. E xa mirarás que rico queda Que iso. ben. Mi madriña, que inspiradas estades hoxe. Caramba, que bonitos vos quedaron estes espetos de froita. Bueno, pois agora só queda facerlle a salsiña de chocolate. Moi ben. Entón empregaremos, ademais deses anacos de chocolate que temos aí, un pouquiño de nata que hai que ir buscar a neveira. Non se fale máis. En un momento, aí a ben xa. E agora, que? Empregaremos por cada 250 gramos de chocolate a mitade de nata, 125 de nata, que é así como medio vasiño. Botamos un pouco a ollo. Que pase, que pase. Cando comece a ferver, apagamos o lume, botamos os anacos de chocolate ben partidos na nata, esas se van a desfacer eles solos. Quedou clarísimo. E no que vai quecendo a nata, hai que partir o chocolate. Merchi, esta nata eu penso que xa está quente dabondo, eh? Apago o lume xa, sí. Apartamos un pouquiño e xa lle botamos o chocolate. Ale, hop. Coa caloriña será abondo para derretelo. Pero darlle unhas voltas sempre axuda. Que pintaza. E agora podemos aromatizar o chocolate un pouco ao noso gusto. Podemos botarlle canela, vainilla, ou podemos ser un pouco máis arriscados e botarlle un pouco de pementa. Chocolate con pementa. Se ti o dis, haberá que atreverse e probar. Un airiño de nada así. Ala, Moi listo. ben. E agora, isto ponse moi interesante. Toca repartir esta salsiña tan rica por riba dos espetos de froita. Bueno, e logo quen queira, pois que lle poña máis chocolate. Home, claro, iso sempre podemos poñer unha cunquiña para despois mollar algunha froita a maiores. Paréceme moi boa idea. E a min. Ai, quen me dera probar un espetiño destes.